O que estamos é ante un discurso no que o que se puxo en valor foi o moito feito, donde non se eludiu en ningún momento a realidade do noso país e cales son as medidas que propón este goberno para afrontar esas dificultades e do mismo xeito que este goberno compromete axudas, compromete actuacións, demanda axudas e demanda actuacións. Este goberno é un goberno leal e o que pide é lealdade. Lealdade non co goberno, lealdade de todas as administracións con Galicia. Polo tanto, creo que foi un balance acaído, equilibrado e, dende logo, que causou unha gran satisfacción no Grupo Parlamentario Popular. Esta tarde teremos ocasión de contrastar propostas, de contrastar discursos e, unha vez máis, se porá de manifesto o que creo que xa a inmensa maioría dos galegos saben, que hai unha Galicia do sí que representa o goberno, hai unha Galicia do sí que representa Alfonso Rueda e hai unha Galicia do non que representan os que xa todos os galegos saben.